Hola de novo, saímos no proxecto feudal e hoxe imos a traballar os desencadenadores. Imos a facer pois 4 desencadenadores para o noso escenario e neste caso, pois como sabedes, estamos aquí con Age of Empires 2 co editor de escenarios facendo pois o noso proxecto, o noso mundo medieval. Ben, imos a tutorial, o proxecto feudal e imos a explicar o que son os desencadenadores. Os desencadenadores, que son este elemento que temos aquí, o que nos permite crear unha relación de causa-efecto, é dicir, pois eu fago algo no xogo e me dá, pois, como contrapartida unha recompensa. Pode ser unha recompensa en forma de obxetos, en forma de desenvolver unha tecnoloxía, pode ser tamén en forma de tributos. Nós vamos a hacer os máis sencillos posibles, vale? Por exemplo, na Idade Feudal, na Idade Media, o señor feudal precisa, pois, campesiños para traballar, neste caso, a reserva do señor. Ben, pois o que vamos a facer é levar a esta campesiña ao castelo, de maneira que, como compensación, a cidade lle vai a dar, neste caso, 100 monedas de ouro, vale? Como imos a facer o desencadenador? Ben, moi fácil. Imos ao desencadenador, damos ya novo. Llevamos a chamar ao desencadenador, neste caso, relación de servidume, que é a que obriga ao servo a, pois, traballar para o señor. En descripción do desencadenador lle vamos a poñer, neste caso, leva a aldeana, manteña así aldeana porque como lle chaman no xogo, aínda que sea en castelán, leva a aldeana ao castelo. De acordo? Leva a aldeana ao castelo. Ben, imos a poñer que nos lo mostre como objetivo. Imos neste caso a telo activado e en ciclo de desencadenador vamos a ter non. Ora imos neste caso coa condición nova. Neste caso vamos a buscar traer obxeto á zona, é dicir, eu vou establecer un obxeto que eu teño aquí, fixadevos, a campesiña, e vou establecer unha área, veño aquí e establezo a área. Cando a campesiña chegue a esta área, como consecuencia vou ter un efecto. Doulle a efecto e con efecto doulle atributo, de acordo? Doulle atributo e dígolle que o xogador 2, é dicir, a cidade, lle vai a pagar un tributo ao xogador 1, neste caso en reserva de ouro, e lle vai a dar, pois, de cantidade 100. Comprobamos e agora vamos a facer no xogo. Empezo o xogo, levo a campesiña, fixadevos que aquí en objetivo me di leva aldeana ao castelo, levo a campesiña, e agora veremos cal é o efecto, vale? Fixados, teño 300 de ouro, de acordo? Ben, pois aquí vemos que non se activou, vamos a ver que fixemos mal, salimos para atrás e revisamos desencadenadores, mostrar como objetivo así, estado inicial activado, ciclo de desencadenadores, efecto, teño, vamos a ver todos, tributo, condición, ir a obxeto, sí, está ben. Pois algo fixemos mal por aquí. Xogador 2, xogador 1, mostrar como objetivo así, estado inicial activado, a ver, repetimos. Rete.
Cidade Medieval pagou 100 unidades de ouro como tributo, 400, de acordo? Vale. Vamos a ser esta partida actual. Menú, guardar. Y salimos. Hola a todos de nuevo, aquí estamos con su proxecto feudal, quitando escenarios con Age of Empires 2. Agora o que vamos a facer neste caso é empezar cos desencadenadores do xogo. Vamos a modificar o escenario, vamos a usar o primeiro desencadenador, pero antes nada vamos a explicar o que o desencadenador, que está aquí arriba a la derecha, o que nos permite crear unha relación de causa-efecto, é dicir, nos podemos facer dar un orde para que, por exemplo, un personaxe, unha unidade, faga algo determinado, ou, por exemplo, que atopemos, pois, o que atemos a un lobo, ou que atopemos unha reliquia, ou que sexa, e que eso teña unha contrapartida, é dicir, teña unha compensación, de acordo? Vale. Como vamos a facer primeiro? Vamos a facer 4 desencadenadores en principio e vou explicar como fixen o primeiro. Vale. Dille desencadenadores. E aquí puxen nuevo, dille novo e escribí o nome, servidume feudal. Expliquei na descripción, a idea de medio, señor obtiño traballo civil de campesiños a cambio de seguridade e protección. E pon o objetivo, leva a unha aldeana ao castelo. Teño activado mostrar como objetivo, teño activado o estado inicial e teño o ciclo del desencadenador non. Vale. A continuación, o que fago neste caso é comprobalo. Fixen a condición, traer o obxeto á zona, establecín o obxeto, fixade o do obxeto, me di quen é, establecín a área, neste caso esta é a área, e me quedaría probar. Comezaríamos a partida, faríamos a proba, fixados que temos 300 de ouro neste caso, o que fixen foi que a cidade, logo revisamos, nos dé 100 de ouro por levar a nosa serva ao castelo. Fixados que está chegando a campesiña. Moi ben, Cidade Medieval te pagou 100 unidades de ouro como tributo, xa teño 400, de acordo? Moi ben, doi a sair a partida, vexo que está perfecto. Neste caso, o que fago é repetir, fixados, efecto, tributo, aquí escollino, tributo, espera porque me acaba de quitar, tributo, facémoslo outra vez, ouro, xogador 2, a cidade lle paga a xogador 1, e listo, xa o teño. Lle dou a guardar como tutorial proxecto feudal, listo, de acordo, xa o teño listo. Comprobamos novamente por si acaso, esperemos que salga, a campesiña. Eu, mentres tanto, podo desenvolver o xogo, podo poñer os campesiños a traballar, a evolucionar pois a miña cidade, o que sexa, de acordo? Vale, o que sexa. Ben, vemos que está chegando a campesiña. E esperemos que fixéramos ben o proceso. Cidade Medieval te pagou 150 unidades, xa teño 450. Comprobamos que está ben e aquí o deixamos, o noso primeiro desencadenador. Moi ben, pois isto é todo por hoxe. En breve seguimos cos seguintes desencadenadores.